Porque a lectura é un prazer. Porque ler lévache a mundos fantásticos. Porque ler ensínache cousas maravillosas. Porque ler faiche crecer e aprender. Ven a coñecer a librería Ler na Pobra do Caramiñal. As últimas novidades editoriais. Todo o que precisas en material escolar e de oficina. O mellor trato atoparalo na librería Ler. Estamos na Rúa da Paz, no teléfono 981-83-0245. A librería Ler da Pobra do Caramiñal patrocina este programa. Estamos con Salseiros. Esta semana temos como convidada a Tais Rudiño, unha vocalista e unha sensacional, un sensacional rostro, moi coñecido por todos os telespectadores. Moi boas, Tais. Hola, boas tardes. Vai frío. Vai moito frío. Como foron os teus comezos na música? Porque ti non eres unha persoa que teña moita idade, eres unha rapaza nova aínda, non? Bueno, igual para certos estilos de música xa son un pouco maior. Pero eu empecé de noviña, adolescente, o que é o tema de cantar en serio. Pero bueno, de pequeniña, influencias do meu pai, sobre todo, que tocaba guitarra, pois venme un poquinho de aí. Pero bueno, profesionalmente, por decirlo así, empezar os estudios de canto, eso, a partir dos 17, 18 anos. Cando empezaches o teu interese por o canto, non? Acabas de decirnos que influencias de teu pai. De pequeniña, pois non sei, o tema da música, pois contame miña nai, porque non me lembro de pequeniña de cantar, pois desde Michael Jackson a Sara Montiel, moi diverso todo, de imitalos, de querer imitar cantantes, o tema de querer ir a este programa de Lluvia de Estrellas, querer imitar cantantes, eso. E venme un poquinho de aí, vengo un pouco de todo ese traxecto, pero bueno, son influencias de pequena que, verdad, non sabes moi ben concretamente de que, pero ao final está aí dentro de ti a música, ao final, pois, sobrepasa. Para ser unha vocalista profesional, para dedicarse a isto, é necesario asistir ás clases de canto, ter unha formación, ou pode haber alguén autodidata neste aspecto? A ver, creo que as dúas cousas, tanto ter, digamos, o don como traballalo, creo que as dúas cousas son importantes, pero non creo que sexa preciso realmente unha formación vocal. Sí que axuda a ter certos recursos, maior capacidade, tablas no escenario, ese tipo de cousas sempre axuda, pero eu coñezo xente que ten un don. Ese don, pois, é encauzalo, pero non que lle faga falta ter unhas nocións musicais antes. E coñezo casos inversos. De xente, pois, non ter igual ese oído de nacemento ou esa entonación e ir traballando e a día de hoxe, pois te lo ven, te lo informa. Esa formación musical da que falamos, a túa, onde foi? Foi no Barbanza, foi fora dela, fora daqui? A miña comezou en Santiago. Comezou nunha asociación cultural, comecei as clases de canto a raíz de que entrei nun grupo de metal, así un pouco agresivo. Bueno, comezos un pouco escuros. Empecé en Santiago, pero despois estive en clases en Coruña tamén, en Madrid. E, bueno, unha formación continua o tema do canto, porque sempre estás evolucionando, cos anos a voz cambia, non deixa de ser un instrumento que levamos dentro. A medida que nos avanzamos, o instrumento vaise torcendo ou enderezando con nós. Entón, é importante telo traballado constantemente. Recentemente, nas escolas de música dos concellos, estáse impartindo o canto, non? A asignatura de canto. Antes non era así, non?
Non porque igual non estaba moi valorada, non? Parecía que en plan xa sabemos cantar ou xa ou non se consideraba instrumento, por desgracia. Pero sí, de feito, eu traballo tamén nunha escola de música, sou un profesora de canto, e agradecese incluso ben xente que non... profesores, mismamente, que lles costa moito falar na clase, que se lle acaba cansando a garganta, e ensinarlles técnicas para saber proxectar a voz, e non forzarse tanto, e que, vamos, que non teñan afonías, ou sequedade incluso, que molestias na garganta. A ti que tipo de música che gusta máis, coa que te sintes máis cómoda? Coa que me sinto máis cómoda é co rock, pero bueno, xa se me notou no programa. O tema do rock and roll, sen dúbida. Gústame outros estilos tamén para cantar, para aprender, pero rock and roll. A Tais Rodiño coñecerá todo o mundo pola súa participación no programa de Telecinco La Voz, non? Como foi esa experiencia? Pois a experiencia, bueno, increíble, ainda hai cousas que non teño como asimiladas, é moi grande todo o que se vive ali, pasa, ainda que todo o período duran como 6 meses, faise corto realmente todo o traxecto, pero é recomendable, en plan, recomendo yo a xente que este dubidando no tema de querer participar neste tipo de programas, a mí pareceme unha experiencia única, irrepetible, e bueno, a verdade, quedei moi contenta, moi satisfeita da participación. Como é compartir eses 6 meses coas grandes figuras da música? Apréndese algo en La Voz? Sí, a ver, apréndese, deles algo apréndese se les, digamos, che queren instruir, non? Se che queren dar os seus trucos ou a súa experiencia. Sobre todo, apréndese da súa experiencia. De xente que leva anos traballando da música. Podes ver, quizáis, o tema da música non como un hobby, como ve moita xente, moitos pais de nenos, non? Senón, velo como unha profesión. Ver o traballo que leva detrás, o esforzo, todo eso. Eso é, quizáis, o que máis aprendín desta xente, pois, os famosos, non? Os artistas famosos. E logo, o tema de aprendizaxe musical, tamén estamos rodeados de grandes músicos, grandes profesores vocales, grandes traballadores de sonido, de imaxe, entón sempre acabas aprendendo un pouco de todo o entorno. Esa experiencia de pasar do Barbanza, onde moitas veces pois tocas nos locais que hai aquí, non? No Praza, no Trisquel, en varios sitios, en Boiro, na Pousada das Ánimas, non? Vamos aumentando, en Santiago, e de repente atopaste con un plató cheo de xente. Sí, pero é diferente, que moi diferente, porque son... Ti estás ali nun plató e ves luces, ves cámaras, e sintes moitísimo barullo, sintes a xente, non se escoita para nada como na tele. Sin embargo, aquí... realmente estás cerca da xente, non? Que realmente eu creo que a maioría dos músicos é o que queremos, non? É chegar ao público, estar cerca dese público. Entón, ali facíase un pouco máis frío, pero a vez é moi impresionante, basicamente, porque había moitísima xente. Pero non é o mesmo que estar cantando unha persoa que tes a un metro, que despois van a falar contigo, é outra sensación, é distinto. A verdad é que o de xogar en casa o gusta, ¿no? O de estar, pois, eso. Aparte, eso, no Trisquel que temos moito cariño e como tocar na casa. Mudou a túa vida dunha vez pasado polo programa? Un pouquinho, sí, pero quizáis un pouco en tomarse o tema do canto máis en serio, de centrarse un pouquinho máis, de querer traballar, de novos proxectos. Non cambiou no sistema, no tema de que me paren pola calle ou fama ou cosas así, non, para nada, o sea, hai xente que sí que me recoñece, ven a falar conmigo moi educadamente, non te atopas con ninguna cousa de prensa rosa destas raras que pasan por aí, non, todo positivo en torno a máis traballo, chaman máis, a xente confía máis en ti, digamos que xa tes un currículum que a xente enda que non che oira cantar e o verte na tele e que será finalista de Alejandro Sanz, pois é como en plan de esta rapaza tal, finalista deste, pois ten un pouco aí de empuxe, non? Aí sí que axuda un pouco. Pódese vivir da música, Tais? Como se din, casi todos podes sobrevivir da música. Eu creo que os músicos, bueno, os que eu coñezo, dos que eu me rodeo, somos, o sea, realmente claro que queremos vivir da música. E realmente vivimos da música, pero non é un nivel
a estrellas latinas internacionales deste tema de que son xente rica, xente de pasta. Nos buscamos outro estilo, ¿no? En plan, queremos que os nosos temas se recoñezan, que claro, que lógicamente que nos den de comer, e bueno, sí que se pode. Leva moito traballo, tema unha carreira de fondo, chegar hasta aí e mantenerse, que é o tema de estar aí. Falábamos antes dos locais, en que tipos de locais sois actuar, ¿no? Pois tocamos moito en bares, en salas. A verdade, onde nos chaman? Temos tocado en bodas, festas privadas, cumpleanos, onde podemos ir a tocar. Pero, bueno, tamén polo formato que estamos tendo ahora. No momento que vamos a presentar o noso proxecto, Loren máis eu, queremos movernos por salas. Xa queremos descartar o tema bares, queremos facer algo un poquinho máis elegante, por dicilo así, ¿no? Queremos presentar xa un formato un pouco máis serio. Detrás dunha gran vocalista sempre hai uns músicos detrás, non? A vocalista pon a voz, pero hai xente detrás que moitas veces só se ve a figura que se mostra cara ao público, non? Pero hai xente que pon a música. Sí, eso pasa moitas veces nos concertos, en plan, a xente che ven a dicir ai, que ben, fixeches, hai a cantante e tal. Eu sempre digo que sen os músicos eu quedo muda, non? Que non teño esa voz, son eles igual de importantes que a mí, somos instrumentos facendo un conxunto, unha música. Por sorte estou rodeada de grandes músicos e grandes amigos, pero no Barbanza, verdad, coñecesnos ben aos tres, de feito máis a eles que a mí, que eu veño aí un pouco de rebote por Loren na zona do Barbanza. Ten ela así un pouco máis a culpa, pero son grandes músicos. Tes en mente gravar algún disco en solitario, acompañado deses músicos ou...? Eu en solitario son como un pack de Petit Suisse, somos Loren máis eu. No, o tema de solitario non... Tampouco nunca me sentín cantante solista desto de... Pois como outras cantantes, pois eso, pois en línea ou tal, bueno, xa igual non ese nivel, non? Pero de que... Non un nome de vocalista, Chenoa, David Bisbal, non. En plan, nos temos o noso proxecto de dous, cas nosas composicións, as nosas ideas, estamos, digamos, traballando na escuridade un pouco para o tema de gravar o disco, e despois, pois, ter a uns bons músicos que nos acompañen neste camino, pero partir da base de que o proxecto vai ser persoal de nos dous. Son ese disco que tendes en mente, son composicións originais, non son versións de outras cancións. Non, son temas propios. É difícil entrar nese mundo da industria discográfica? Sí, claro que é moi difícil. A parte, entrar na industria discográfica sen venderte a ti, sen vender a túa personalidade ou o teu estilo, que é o máis complicado, porque o que pasa é que o que fan é... fan todo polo mismo patrón, o que funciona, queren que todo vai por ese patrón, pois si xa se ve co tema do reggaetón, grandes masas, que funciona, entón, o que é difícil é ser ti propio, ti ca túa personalidade, e funcionar, iso é complicado. Ti crees que o futuro da música está no directo, neses concertos en directo, e tamén na difusión nas redes, ou editar un disco e xa deixas? No, eu creo que a día de hoxe hai que adaptarse ás tecnoloxías. O tema, hai que recoñecer que o tema dos discos casi non se venden discos. Funciona todo moi online, rollo iTunes, rollo descargas digitais, non? De pagar esa descarga, lanzar un single, vender ese single, ao cabo de dous meses sacar outro single, despois sacar un disco, vender eses temas soltos ou en conxunto, e, por suposto, o tema dos concertos. A mí pareceme que tocar, aparte de que é importantísimo o tema de tocar e de estar cerca do público, é o máis importante, a xente que che vai a dar de comer e que vai a escoitar os teus temas. Como ves a música en Galicia, e máis en concreto no Barbanza? O Barbanza é unha terra extraordinaria de músicos, de escritores, de artistas, pero estamos a falar de música, non? Como ves? A mí pareceme impresionante. En Galicia, en xeral, hai moitísimos músicos. En a zona do Barbanza, é que dos mellores músicos que coñezo son desta zona ou arredores. A verdad, é unha sorte poder estar neste ambiente, e aparte, a sorte tamén de que mesmo os locales ou os concellos se involucren en apoiar estas bandas tamén, porque, vamos, polo menos personalmente, de outra xente que coñezo, hai un moi bo entorno de querer botar unha man, de que toquemos nós,
a verdade é que podes estar orgullosos, eh? Crees que falabas das institucións, non, dos concellos, crees que debería haber máis promoción, máis axuda aos novos valores da música? Home, a ver, o que vin en min, pois, vamos, contaron comigo, vamos, a min botaronme unha man, por decirlo así, contaron comigo. Pero bueno, sí que igual moitas veces pecan de querer traer artistas de fora, con todos os respetos. Igual deixan un pouco de lados de aquí. Non, non está mal que igual para atraer a outra xente de fora da zona traías alguén importante, pero conta co resto que se xan de aquí. Eso sí, que conten co... porque será por calidad e cantidad. Os teus próximos proxectos? Tens en mente editar ese disco con Loren? É o proxecto que temos aí. Temos datas, temos... temos aproximaciones porque de cara a final de xuño, principios de xullo, a idea é sacar o single e o videoclip do tema principal. O tema de edición do disco para máis adiante, por o tema de setembro, porque son as mellores fechas para disco, setembro-outubro. Entón, un pouco, no momento que eu poida editar material, cando rescindo o tema do contrato do Universal, porque temos un período de estarse un poquinho atados, aí sí que poderemos, en plan, editar material, os nosos temas, esas cosas. Pois a partir do verán teremos novidades con Tai Rodiño, non? E para finalizar esta entrevista, podemos disfrutar da túa voz. Claro, claro, tocamos algún temiña. Que é o que vamos a escoitar? Pois estivemos falando antes de tocar os temas que máis recoñecidos temos agora mesmo co tema das versións. Non vamos a tocar temas propios aínda porque, bueno, é un pouco top secret novedad, queremos facer o aí un poquinho esperar. Pois os temas que se tocaron nas audiciones da voz, o tema de Janis Joplin, de Piece of My Heart, e o de Led Zeppelin, de Holler of Love. Pois todas as cámaras son para ti, Rodiño. Moitísimas grazas por acompañarnos, gracias. Por visitar este Museo do Gravado, a Estampa Digital en Artes. Moitísimos éxitos. Moitísimas gracias. Señoras e señores, deixámoslos con Tai Rodiño, con Loren. Disfruten. Baby, I'm not fooling. I'm gonna say yeah, back to schooling. Way down inside, honey, you need it. I'm gonna give you my love. I'm gonna give you my love. Wanna hold on to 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 love. You be learning, baby, I'll be learning. All the good times, baby, baby, I'm being there. We down the slide, I hold on your head out. I'm gonna give you my love, I'm gonna give you my love. Oh, wanna live. Wanna hold on a little. Wanna hold on a little. Wanna hold on a little. Way down inside. Woman, you need. Oh,
like you are the only male. Yeah, now did I give her nearly everything that a woman possibly can. Honey, you know I did. And it's time I tell myself that I wanna think you had to know that I know. Porque a lectura é un prazer, porque ler lévache a mundos fantásticos, porque ler ensínache cousas maravillosas, porque ler faiche crecer e aprender. Ven a coñecer a librería Ler na Pobra do Caramiñal. As últimas novidades editoriais, todo o que precisas en material escolar e de oficina, o mellor trato atoparalo na librería Ler. Estamos na Rúa da Paz, no teléfono 981-83-0245. A librería Ler da Pobra do Caramiñal patrocina este programa.